rapazes cando saen. Comezamos. Todo ben cando estreno xa te toma un. Acción. Entré coa cara tapada porque acaba de sair a Canela e non quixese que me descubrise. Eu son a Madrastra de Brancaneves. Este é o espelliño máxico. En que podemos servir a señora? Parece unha tolería para os tempos que corren. Tens que envenenar a Brancaneves para ser máis guapa. Corte! Todo ben cando escenas e te tomas dúas. Acción. Entré coa cara tapada porque acaba de sair Brancaneves e non quixese que me descubrise. Eu son a Madrastra de Brancaneves. Este é o espelliño máxico. En que podemos servir a señora? Parece unha tolería por os tempos que corren. Ten que envenenar a Brancaneves para ser máis guapa que ela. Só teño que someterme a unha operación de cirugía plástica e quixese que vostede me fixese esa operación. A operación non lla podo facer, pero se recetarelle un dos produtos de cosmética e veremos o que fai. Grazas, doutor, cando sexa muller máis guapa do mundo, viré aquí e non só lle pagarei, tamén lle darei propina. Menudo negocio, non gañamos ata colmo. Iso non é o peor é que hai aí unha morea de rapaces en manifestación contra vostede. Podemos entrar. Sí, pasen, pasen. Doutor, que lle fixo os nosos contos? Eu non fixen nada. Como que non? O lobo non pode comer a carapuchiña. Os ananos non son ananos. Brancaneves non casa con príncipes. Que nos fixo? Diga, que nos fixo? Onde están os nosos contos? Eu pensei... Vostede non ten que pensar nada. Xa pensaron os escritores que fixeron os contos. Total, para que? Agora el quero molalos. Perdoade, boa tono. ¡Que vivan los cuentos! ¡Que vivan los cuentos! ¡Que vivan los cuentos! ¡Que vivan los cuentos! ¡Que dan emoción a mi corazón! ¡Que vivan los cuentos! Si me siento triste o si estoy contento, un libro de cuentos viene a mi encuentro. ¡Que vivan los cuentos! ¡Que vivan los cuentos! ¡Que vivan los cuentos! ¡Que vivan los cuentos! ¡Que dan emoción a mi corazón! ¡Que